Ola de novo, que tal? Estamos xa de volta en tempo de entrevista. Compartimos hoxe este preguntoiro ca concelleira do BNG, Elvira Cienfuegos. Elvira, boa noite. Hola, boa noite. O primeiro polo que teño que preguntarlle do que levamos falando xa moitos días do caso Adrián Varela, que ambiente ve vostede no goberno local, no Concello, dende que a xuíza acordou ditar ese auto polo que se abre xuízo oral a estes 7 concelleiros? É difícil expresar estas cousas porque as percepcións de cada quen ao mellor non coinciden coa realidade, pero eu entendo que a preocupación xeral foi en aumento claramente unha vez que vai avanzando e que xa non se ve tan lonxe a posibilidade de que haxa un xuízo oral porque só depende dun recurso. Eu entendo que se foron agudizando a preocupación en xeral. Tamén entre o goberno, porque eles din, os membros do Executivo local, que están moi tranquilos, que confían en que prospere ese recurso. Eu estaba a referir ao goberno, porque realmente na oposición o BNG mantén a mesma postura que tivo até o de agora. Entendemos que non é a maneira de estar nun goberno nunha situación tan complexa, tan complicada como a que se veu producindo. Eu referíame a que realmente esa tranquilidade que din ter pareceme que non responde a unha situación realmente que sexa verídica, sino máis ben se percibe o contrario. Bueno, hai bastantes elementos que o poñen de manifesto. Unha, pois, ese argumentario que sacou o PP, que veu reproducindo en cada un das tertulias, foros, debates, etc. Por outra, que posteriormente o Concello, pois, faga públicos unha serie de informes posteriores ao feito na súa defensa, é dicir, que se tivese moi claro que a súa defensa era tan evidente, pois ao mellor non tiñan que recurrir a estes asuntos complementarios. O alcalde víamolo o venres un pouco máis tranquilo despois de escoitar a Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta e presidente do PPDG, dicindo que entendía a decisión de Ángel Currás de manter nos seus postos a estes 7 concelleiros e dicindo que non é este o asunto que máis lle preocupa, que lle preocupan máis outros temas que lle afectan a Santiago e a outras cidades. Entendemos que en relación á Operación Pokémon, por exemplo, vostede entende estas declaracións do presidente? Pois entendo que son claramente contradictorias co que se veu dicindo ato de agora. Eu non coñezo o Código Ético do Partido Popular, pero veuse falando, e mesmo da súa boca, de que un xuízo oral ou medidas cautelares debían de significar unha dimisión. Non se está a facer agora, ao contrario, pois parece que o Partido Popular apoiando decididamente, ou máis ou menos decididamente, pois a permanencia destes 7 concelleiros, e o feito de que diga que hai outras cousas que lle preocupan máis tampouco sorprende. Isto ven a ser unha consecuencia do anterior e ven a ser unha consecuencia da maneira de xestionar o Partido Popular o caso Pokémon, en concreto en Santiago. Eu non sei se o alcalde está máis tranquilo ou non, a situación é complexa, pode que tamén o fose na outra situación na que estes 7 se visen obrigados a dimitir e tivesen que pasar outros 7 da lista. En realidade, supoño que é un momento de impás que ao mellor impide que se vexan obrigados a dimitir se a sentencia é moi tarde e a sentenza é favorable a eles ou de acordo coa petición da fiscal de inhabilitación, por tanto non terían que dimitir en ningún dos outros casos, pero pode que a situación sexa diferente e se manteña, pois, por máis tempo do previsto, esta situación incómoda na que non só hai este asunto pendente, sino que está o caso Carril, o caso das facturas falsas, a Operación Pokémon, a Operación Manga, a Operación Patos. Realmente unha situación creo que marcará historia para este Concello. Insisten dende o Partido Popular en que non estamos ante un caso de corrupción e din que dende a oposición se lanza un pouco esta mensaxe, non? Que se quere confundir a cidadanía falando de corrupción cando este caso, o caso Adrián Varela, non sería corrupción. Creo que habería que insistir
ou preguntarse que se entende por corrupción, e se por corrupción entendemos abuso de poder para beneficio de alguén, pois este caso, aunque sexa en grau de tentativa, sí que beneficiaba a un dos concelleiros e sí que era gravoso para os intereses municipais. Ademais, tampouco sería moi comprensible que se financiase, que se sufragase con cartos públicos o caso de Adrián e non dos outros implicados no mesmo sumario. Por lo tanto, depende do que entendamos por corrupción. Si o entendemos, como acabo de dicir, que parece que é unha concepción bastante xeralizada do que é a corrupción, pois estaríamos diante dun caso deste tipo, ao millor de dimensións diferentes ou de grado diferente a outros, pero en calquera caso neste ámbito nos estaríamos a mover. Amparase tamén o PP neses informes que di que eran favorables á decisión dos 7 concelleiros naquela xunta de goberno. Como dicía vostede, hai uns días decidía o Executivo colgar estes documentos na páxina web do Concello. Interpreta vostede como síntoma de nerviosismo ou de seguridade no que se fixo? Vexamos, eu entendo que é moi positivo que os colguen para que cada quen poida comprobar que se estivo dicindo e que había en realidade, porque se estivo a decir que realmente o fixeran de acordo cos informes, é dicir, seguindo os informes técnicos cos que contaban. Si eso fose así realmente, e si algún técnico do Concello tivese informado a favor desta situación que consideran que non se axusta a legalidade, a persoa informante tamén estaría imputado. Non é así. Realmente o que ocorre é que se lles indica cales son as condicións en que eso podería ser viable. Para poñer un exemplo, si a mí me preguntan se pode circular polas carreteras, polas vías galegas a 120 km por hora, pois eu diría que sí, sempre que a vía o permita, porque hai outras polas que tens que circular a 50, polo tanto, se a ti te sancionan porque vas a 50, o que tiñas que ter en conta é que non, perdón, que porque vas a 120, o que tiñas que ter en conta é que esa non era unha vía para circular a 120. Pois o mesmo podemos dicir do informe con que contaron, é dicir, decía que eso sería posible si se desen determinadas condicións. En esencia, que estivera actuando en lexítimo exercicio do seu cargo e, en segundo lugar, que saíse claramente inocente dos seus cargos. Non que prescribise, sino que salise inocente, e que non fose no lexítimo exercicio do seu cargo. Pois eso será o que se teña que determinar posteriormente. A mí o que me preocupa de todo isto, máis alá da legalidade ou non, que a xuíza ou xuíz, a quen lle corresponda, determinará no seu momento, efectivamente, estes informes o que veñen a actuar de defensa do que se ten feito, hai unha acusación da Fiscalía tamén ben fundamentada, e haberá que contrastar as dúas cousas e decidir posteriormente. A mí o que me chama máis a atención é que nun contexto como que había xa no Concello de Santiago, con unha operación Pokémon na que estaba habendo determinados imputados, teñan a osadía, entendo eu, de aprobar unha cuestión deste tipo. Había xa alarma social, había unha preocupación grande no Concello, na cidadanía, polo que estaba a suceder, e adóptase esta medida de sufragar con cartos públicos os gastos de unha persoa das imputadas. Eu non poido, senón, entender que son políticamente culpables de desconsideración á cidadanía, de falta de respeto, de desprezo o que a cidadanía pensa sobre estes temas. Este caso equiparable ao de Bernardino Rama, digo porque tamén entre a documentación que incluiu o Goberno na páxina web do Concello, incluíron ese acordo no seu momento para pagarlle o abogado a Bernardino Rama cando, na época do bipartito dun goberno do que vostede tamén formaba parte. Cal sería, segundo vostede, a diferencia se é que hai entre o caso de Adrián Varela e de Bernardino Rama? Eu entendo que sí que hai diferencias sustanciais. En primeiro lugar, non se acordou financiar o custo do abogado, sino nomear un abogado, é dicir, non se adiantou a sentenza que podía producirse posteriormente. E logo, hai que ter en conta tamén outra cuestión que eu creo que é relevante para este caso. A denuncia de Bernardino Rama proviña do grupo municipal do Partido Popular e non da Fiscalía propiamente, que non toma a iniciativa con este caso, senón que ven xustamente de un grupo de oposición. Por lo tanto, parece razonable que o Goberno, entendendo que actuou en lexítimo exercicio
exercicio do seu cargo, pois entenda que ten que ter o apoio, digamos, do propio goberno, alo menos para os primeiros trámites. Outra cousa é despois como se resolva. Outro dos asuntos derivados deste caso Adrián Varela, e uns días o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia emitía un comunicado pedindo respecto para a xuíza Ana López Suevos, a xuíza que instrúe este caso. Vostede a quen cree que se refería o tribunal? Porque no goberno ninguén se dá por aludido. Verdade que xa é a segunda chamada a atención por parte do Poder Judicial en este sentido, porque primeiro falou a Xunta de Xuíces de Santiago, agora fala o Tribunal Superior de Xustiza, que non é moi habitual que se pronuncie, por lo tanto entendo que ten que ver con as declaracións que se produciron inmediatamente despois de que houbese estas imputacións e na que se falou de persecución política por parte da Xustiza, en concreto pola portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular. Eu entendo que se refira a isto saindo neste momento e neste contexto. Estáse pedindo que se respete a separación de poderes e parece que nese caso pois o que se poñía en tea de xuízo era que se estaba arrogando a Xustiza determinadas actitudes a respecto dos políticos. Eso entendo que é resposta a ese tipo de expresións que tampouco son moi normais e parece que o que responden é unha maneira de facer pois prepotente, a unha maneira de entender que un ten o poder, sempre ten a razón, en calquera que discrepe, sexa persoa, sexa colectivo ou neste caso, sexa a xudicatura, o fai por intereses ocultos, por intereses políticos, por intereses raros. Esa parece que é unha tendencia que ten, alo menos, o Partido Popular de Santiago en xeral con calquera que estea discrepando ou poñendo en dúbida algunhas das súas decisións. Pois imos deixar xa este asunto xudicial, agardando tamén a que se resolva ese recurso, que é o prazo tamén que pon o goberno, agardar a que se resolva cando menos ese recurso. Imos falar agora de turismo, porque o BNG hoxe amosaba a súa preocupación por como están indo as cousas, botaba man dos datos do aeroporto de Febreiro e dicía que se está a demostrar que hai unha xestión pésima do sistema aeroportuario galego. Por que? Porque ven descendendo o número de usuarios e de operacións no aeroporto de Lavacolla significativamente, e ven unha baixada que se inicia no 2012, que continúa no 2013, e obviamente preocupa que estas tendencia pois se prolongue a súa vez no 2014. Xa sabemos que hai algúns indicios positivos de recuperación de algunhas liñas, pero tamén é certo que parte delas se restrinxen a 2 meses, os meses de xullo e agosto, e por outra parte acompáñanse de unha reducción de voos a Madrid que son realmente tamén preocupantes na medida en que sirve de escala para voos procedentes de outros sitios de fora, por exemplo, de Brasil. En ese sentido, pois claro, hai que volver a insistir en que hai que pasar das palabras aos feitos e iso que o BNG veu dicindo sempre e que hai un tempo, di a ENA ou di a Xunta, de que hai que coordinar, complementar, etc. Hai que facelo xa, porque ao mesmo tempo pois oíamos por parte dos responsables da Xunta que se prevé un descenso no movemento aeroportuario en función da chegada do AVE. Por lo tanto, se iso é así, con máis razón, hai que tomar cartas no asunto e tomar decisións que realmente garantan que os aeroportos funcionen adecuadamente, porque se ben é certo que a tendencia é a diminución de movimento aeroportuario, tamén o é que o de Sacarneiro ven aumentando nos últimos tempos, polo tanto hai que poñerse en serio e tomar decisións en serio de pasar das palabras aos feitos e realmente dar unha solución aos aeroportos galegos e o de Lavacolla en particular, porque é un dos que descende dunha maneira importante, o tempo que neste caso pois aumentou Alvedro, pero Lavacolla sigue a ser o aeroporto central e ten que ser o elemento fundamental de entrada do turismo estranxeiro en Galicia. En ese sentido, nesa necesidade de toma de decisións, confía vostede no Comité de Coordinación Aeroportuaria? O pasado xoves había unha reunión constitutiva deste órgano, as posturas que escoitamos por parte duns e doutros foron máis ou menos as mesmas que levamos escoitando meses. Confía en que desta vaya?
Eu creo que a quen corresponde, neste caso creo que a Xunta de Galicia, que ten que tomar decisións ao respecto, ten que conseguilo e ten que buscar os medios e os métodos e as formas, pero ten que conseguir que realmente isto funcione, porque é a súa responsabilidade, a fin de contas. Nos temos pedido a transferencia dos aeroportos para Galicia desde hai moito tempo, pero aínda sin elas son moitas as cousas que se poden facer e ten que facer todo o que poida facer a Xunta e non deixalo en mans dun alcalde ou doutro alcalde ou das capacidades económicas dun concello ou doutro concello, sino que ten que tomar as negociacións iniciais, tomar decisións escoitando as partes e escoitando os argumentos e os datos. Entendemos que se non se adoptan realmente decisións, pois seguiremos reflexionando, falando, pero os aeroportos pode que non teñan a recuperación que é necesaria para o país. Dicía o alcalde de Santiago que os únicos problemas para a coordinación aeroportuaria veñen dende Vigo. É Abel Caballero o culpable da situación actual? Pois seguramente teña parte de culpa, pero desde logo toda a culpa non a pode ter, entre outras cousas, porque dos alcaldes unha terceira parte e do conxunto non debería de ser, non debería de ser, nin pode ser excusa para que non se avance na toma de decisións. Bueno, relacionado co turismo, xa o último porque nos queda pouco tempo, o BNG pedíalle hai uns días a concelleira Reyes Leis que reflexionara, que tivera en conta esa proposta de hostelería Compostela para a nave 5 da Praza de Abastos, unha proposta que foi xa desbotada, porque o BNG cree que este é o proxecto acaído para a praza? O BNG o que entende que hai que escoitar as propostas e tratar de ver as ventaxas e os inconvenientes de cada unha delas. E, desde logo, o que entendemos tamén é que non se pode desbotar de entrada a proposta de hostelería, entre outras cousas, porque ten moita parte positiva, e por outra razón, porque distintos grupos de tipo gastronómico, de empresarial, como a Cámara de Comercio e outros, teñen apoiado esa proposta. Nós aínda non coñecemos con detalle a que propón Reyes Leis. Polo tanto, sería bo que todos e todas, a cidadanía e a oposición tamén coñecéramos a ver se realmente ten algunha ventaxa. Nós vemoslle moito interese á de hostelería na medida en que pretende compensar pois o que xa se lleveu facendo a hostelería de Santiago levando o foro gastronómico fora e, polo tanto, facer de Santiago capital da cociña atlántica, ofertando desde a propia asociación pois servizos de cata, de difusión, de desestacionalización, en resumo, para o turismo de Compostela, que creo que é unha necesidade básica a que hai que atender. Insisto, aínda non coñecemos o outro proxecto, a pesar de que o temos pedido por escrito para poder ver se hai algunhas ventaxas ou non. Por iso entendemos que o avance nas obras pois debe de ser tendo en conta a versatilidade e a posibilidade de que sirva para calquera das dúas opcións e, desde logo, non entendemos ou non compartimos en absoluto que se desbote unha opción sin tela estudiado en profundidade. Iso lle a preguntar, solicitaron por escrito ese proxecto, solicitaron despois tamén públicamente, non? A través dos medios de comunicación, non tiveron ningún tipo de resposta? Até o momento non, e vai case un mes. Non é a primeira vez que o Goberno Municipal tarda en respostar as preguntas, pero en este caso entendemos que é moi importante, sobre todo cando temos oído públicamente pronunciamentos en contra da proposta de hostelería e a favor de outra que non coñecemos nos termos exactos. E por que cree que non lle responderon aínda? Difícil de saber cales son as razóns do silencio, pero en calquera caso, insisto que non é a primeira vez que isto ocurre e parece que debería de ser os primeiros interesados en que se coñecese, se divulgase e, polo tanto, se é que realmente fose mellor que se puxese en evidencia. Non parece que vai a ser así, a vista de que non teñe ningún interese en axilizar a difusión do contido dese proxecto alternativo. O que si ten dito a concelleira Reyes Leis é que o proxecto de hostelería Compostela era un tanto utópico polo feito de que non contiña ningún plan de marketing, digamos, ninguna evaluación de custos. Non sei se vostede comparte esta idea.
en calquera caso, a responsabilidade era da propia Asociación de Hostelería que promovía ese proxecto, e pódese pedir que se avalíen máis polo miúdo esos custos, haberá que contrastalo cos outros que ten ela e con que estimacións e con que estudos veñen apoiados. Estamos a falar de un grupo empresarial que entende que é viable este proxecto, en principio non habería que dubidar, agás que teña un contraste que poña en evidencia que hai cousas mesmo millores, máis estudiadas, etc. Pero estamos á espera de que o amose. Pois agardaremos a que nos informen vostedes se chegan ese proxecto. Elvira, remátase o noso tempo, moitísimas grazas. Grazas a vos. Pois ata aquí chegou o noso preguntoiro doxe, xa saben que poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos regresamos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.